O conselleiro de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria, Román Rodríguez, visitou hoxe a exposición Intempore Suovorum, que organiza a Deputación de Ourense. Unha mostra que pon en valor o noso pasado. Futuro. Co cual, nese sentido, é moi importante que Galicia sexa consciente do seu pasado, da súa historia, da súa riqueza patrimonial, da súa riqueza cultural, pero non para mirar para atrás constantemente, senón para mirar para atrás, cos pés na terra, e mirar para adiante, para un futuro que queremos todos que sexa mellor e que nos dé oportunidade de vivir a todos os galegos. Acompañado polo presidente da Deputación de Ourense, Manuel Baltar, o titular de Cultura percorreu a mostra que se exhibe no Centro Cultural Marcos Valcárcel. E, animar a todos aqueles que todavía non se acercaron, sobre todo a xente que vive na cidade ou nos diferentes concellos da provincia, queda escasamente mes e medio e temos entre nós un auténtico tesouro, non? Entón, creo que esta aposta pola cultura é unha aposta que vai a seguir sendo unha constante na actuación da Deputación e estamos moi orgullosos de superar no día de hoxe os máis de 28.500 visitantes, se converte sen dúbida na exposición máis importante da historia da provincia. Unha exposición que o presidente do Goberno provincial calificou como unha aposta pola identidade e orgullo de pertenza a un pobo.